Estremadura, xa é de noite, non chove, pero aínda así podemos ver algún dos animais máis espectaculares que temos na herpetofauna da Península Ibérica. Estamos nunha charca, estamos pisando nunha charca que debería estar toda chea de auga, toda empapada, pero non é así. Por desgracia, gracias a eso, pudimos ver un dos bichos máis espectaculares que temos nesta zona. Entón, vide por aquí, se vos acercades coa cámara, vos vou ensinar un dos bichos máis chulos que podemos ver. Que temos aquí, se ve aquí perfectamente. Vedes, é unha tartaruga que vedes que ten un tamaño bastante bo. Se vedes a miña man, a comparación coa miña man, estaba nesta zona, vive aquí, nesta charca seca. Agora podémola ver porque a charca está seca. É unha tartaruga leprosa, unha Mauremis, e a vedes aquí unha tartaruga que chega a ter un tamaño bastante grande, unha cuncha que ten xa bastante potente. Este bicho xa ten bastantes anos, xa se ve pola pedazo de cuncha que ten, senón sería moito máis pequena. E son tortugas que non son moi tímidas, normalmente son super tímidas. Esta non o é. Non se está movendo agora, pero é unha tartaruga que se move bastante. A ver se a vemos moverse. Nos achegamos un pouco máis para verla mellor. Vemos esta tartaruga leprosa, Mauremis leprosa. A vemos aquí perfectamente de cerca, se lle ve a cara moi ben. Vedes que ten un ollo amarelo, mirade, que me estuvo achicando moitísimo. Se deixa todavía ver, non a estamos tocando, non a estamos molestando. Unha Mauremis leprosa. É unha tartaruga, sabedes que é bastante grande, xa biche desa comparación coa miña man. Vive en zonas de augas tranquilas, grandes masas de auga, lagoas, ríos anchos con pouca corriente. E é un animal difícil de ver porque cando te achegas a él normalmente está tomando sol nunha pedra ou nun pao no medio dun embalse ou dunha charca, e se te chegas a él, en canto se sinte un pouco amenazado, se bota auga e xa desaparece, non o ves máis. Entón é moi difícil de ver cerca e de ter así en terra o lado prácticamente imposible. Que pasa? Que esta charca está totalmente seca porque non chove. Entón a vimos escondida nun neumático de unha especie de tractor ou de camión, un neumático enorme. Estaba aí metida, pobre, e a podemos ver, e podemos vela así de cerca, disfrutar desta belleza animal que desgraciadamente cada vez menos frecuente. É un animal difícil de ver, de feito, porque perde hábitat, cada vez chove menos, hai máis especies invasoras. Este animal é moi delicado. É moi fácil que perda o hábitat. Vou vos ensinar agora rapidamente onde estaba ela e onde están as súas compañeiras, porque temos dúas compañeiras máis. Non sei, vedes este neumático aquí gigante, unha roda enorme, e aquí dentro estaba ela, e vamos a ver, así gravamos aquí, esas dúas manchas que se ven aí de barro son outras dúas tartarugas. Aínda que parezcan pedras, están aí perfectamente quietas e camufladas, e aí aguantan esta sequía, porque este neumático todavía ten barro húmedo. Aí se meten, están protegidas dos posibles depredadores. E vedes, se nos separamos outra vez, están bastante ben camufladas no medio dunha charca totalmente seca. Deixamos estas tartarugas na roda e a súa compañeira que volva a onde ela considere. Unha sorte poder ver este bicho e achegalo polos a vos. Aquí vemos como, para ser unha tartaruga, a creencia de que as tartarugas son lentas tampouco é tan certa, porque aquí vedes que fai bastante fresco, xa está un pouco fría. Un reptil necesita sol para quentarse e moverse mellor, pero vedes que ten un bo ritmo. Agora xa parou outra vez porque xa está dicindo: me estades molestando demais, deixademe en paz. Pero vedes que ten un movimento bastante rápido, está mirando para aquí dicindo: por favor, Miguel, deixanos en paz. Agora é o que vamos facer, vamos a deixar que se meta aquí e que quede aquí protegida. Aí vai, sabedes, unha tartaruga no seu hábitat, algo dificilísimo de ver, unha especie autóctona da Península Ibérica. Vai ir camuflando, meténdose nesta zona de plantas, e ali vamos a deixar. A ver que máis cousiñas podemos ver. Vémonos.